Choque total entre Vilagarcía e a Deputación de Pontevedra logo de que a cidade quedase fora do segundo plan extra do organismo provincial. O Concello vai levar aos tribunais a Deputación porque entenden detrás desta decisión hai motivacións políticas e electoralistas. Dende o goberno da Deputación defenden a súa xestión apuntando que a proposta de Vilagarcía era incompleta e inexecutable. Que tal, saúdos? Investigado un veciño de Cuntis por un delito de trata de seres humanos. A Garda Civil iniciou as pesquisas a raíz da denuncia dun extraballador que permitiu poñer en marcha a denominada Operación Bugonia. O investigado, un varón de 53 anos, ten antecedentes policiais por feitos semellantes. A frota pesqueira reclama axudas directas ao sector para afrontar a suba do prezo do combustible. O incremento dos custos está a poñer en serias dificultades a frota artesanal que en algúns casos optou por reducir a actividade ante a escasa rendibilidade. Os orzamentos de Rianxo para 2026 superan os 12 millóns de euros. As contas medran case un 31% respecto ás de 2024, as últimas que se aprobaran. O documento será levado a pleno na vindeira sesión. Hoxe nas novas tamén xogaremos o pickleball. Un deporte que cada vez gaña máis forza en distintos concellos das Rías Baixas, como por exemplo en Poio. En Raxó este vindeiro sábado van a coller un campeonato internacional no que 9 clubes de distintos puntos de Galicia e Portugal medirán as súas forzas. Van participar preto dun 100 de xogadores. E dende marzo ata outubro a Deputación de Pontevedra desenvolverá a segunda entrega de Mulleres de Palabras, unha programación que este ano contempla 7 citas para conversar en distintos puntos da provincia sobre o peso das mulleres nas letras e na arte. Con todo isto, comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Investigado un veciño de Cuntis por un delito de trata de seres humanos. A Garda Civil iniciou as pesquisas a raíz da denuncia dun extraballador que permitiu poñer en marcha a bautizada como Operación Bugonia. O home denunciou a súa situación, pero tamén que máis persoas estaban a ser explotadas no mesmo local no que o fora el en outros da provincia de Pontevedra. A investigación permitiu identificar o autor de presuntos delitos contra os dereitos dos traballadores e ameazas ocurridos en varios locais de Barro, Cuntis e a Estrada. O investigado, un varón de 53 anos e veciño de Cuntis, ten antecedentes policiais por feitos similares. Crese que captaba as víctimas a través de páxinas web con ofertas laborais, ofrecendo contrato de traballo e salario acorde ao horario, aloxamento e outras facilidades. Cando as víctimas se trasladaban á provincia, eran obrigadas a traballar durante todo o día, sendo desprazadas de local en local para cubrir distintas quendas de traballos en establecementos da mesma persoa. Ao remate da xornada laboral eran devoltas ao lugar no que dormían, situado na parte superior dun dos locais. Como resultado da operación, puideron identificarse 11 víctimas que estaban a ser explotadas en locais de hostelería. Este xoves fanse 2 anos do asasinato machista acontecido na parroquia ribeirense de Palmeira, no que Jul Príncipe acabou coa vida da súa exparella, Andrea Iturri. Tras pasar varias semanas ingresado no hospital por mor das lesións que se ocasionou a si mesmo, o autor dos feitos ingresou na cadea onde leva case 2 anos. O xulgado ven de prorrogar a prisión provisional á espera de que se celebre o xuizo no que a Fiscalía solicitará 25 anos de cárcere por un delito de asasinato e outro de violencia habitual co agravante de parentesco. A acusación particular elevará a 34 anos a petición de condena e solicitará a retirada da patria potestade do fillo que tiñan en común o asasino e a súa vítima.
O Concello de Vilagarcía levará aos tribunais a Deputación de Pontevedra por quedar excluído do segundo plan extra. O municipio perdeu unha subvención de máis de medio millón de euros para a reforma das rúas Aduana e Cruz no Carril. A Deputación argumenta que o proxecto que presentaron era incompleto e inexecutable, pero dende o goberno local creen que detrás desta decisión hai motivacións políticas e electoralistas. O alcalde fala dun cambio de formas do goberno provincial e mesmo pon en dúbida que Luís López compatibilice a presidencia da Deputación co liderado do PP na provincia. Choque total entre o Concello de Vilagarcía e a Deputación de Pontevedra logo de que a cidade quedase fora do segundo plan extra da Deputación. Creo que poucas roldas de prensa o mellor din como esta. Creo que poucas. Son máis de entendemento que de confrontación. Vilagarcía quedou excluída deste plan logo de presentar un proxecto para a humanización das rúas Aduana e Cruz no Carril, pero que pedía unha axuda provincial de 540.000 euros. A Deputación considera incompleto e inexecutable. Decir moi claramente que a obra se vai a realizar sin axuda ou con axuda da Deputación. Varela avanza que levarán o goberno provincial aos tribunais. A única dúbida, que o falaba cos servicios xurídicos do Concello, é se merece a pena presentar recursos de reposición, porque temos dúbidas de que isto, dende logo, responda a criterios puramente técnicos. Pero, dende logo, que si está garantido é que vai haber un contencioso. O alcalde considera que estamos ante un veto da Deputación a Vilagarcía. Fala dun cambio de formas do goberno de Luís López cos concellos. Pero non o decimos solamente nós, o din os propios técnicos municipais, que os formas coa Deputación de Pontevedra cambiaron. O socialista pecha filas co traballo feito polos técnicos municipais. Si había unha discrepancia entre técnicos, que é o que se trata neste caso, que o técnico municipal entende que o proxecto está ben presentado e que a resposta está ben feita, pois no seu momento pois se propoñía se chamaba ao alcalde, se decía que así pois non se podería, non iba a ter o informe favorable. E pon en dúbida que algo así pasase nun concello gobernado polo PP. Creo que isto non é unha decisión inocente. Creo que non é inocente que os dous únicos concellos que quedaran fora do plan extra sexan do Partido Socialista. E mesmo cuestiona que Luís López sexa quen de compatibilizar o cargo de presidente da Deputación co de líder dos populares na provincia. É compatible ser presidente da Diputación con ser secretario provincial do Partido Popular? Que pesa máis na toma de decisións? O papel do partido? Esperar uns bons resultados do partido na provincia? Ou o seu papel institucional. Dende a Deputación, entre tanto, defenden o traballo dos seus técnicos, explican que no caso de Vilagarcía non cumpriu coa documentación que se lle requiría. Un tema técnico, un tema do Concello que non, cando se lle pideu o requirimento, pois non aportou a documentación, eso está máis que claro. Bueno. O deputado provincial defende o compromiso do goberno de Luís López con todos os concellos da provincia. Non é un tema político, aquí no Salnés, dos 9 concellos, todos os tanto do PSOE como do PP, todos levan, menos neste caso Cambados e Illa, pero no anterior levaron. Cambados é outro concello que quedou excluído desta segunda convocatoria do plan extra para acondicionar a contorna do Pombal cunha zona de xogos, neste caso porque o orzamento que presentaron á Deputación era de 430.000 euros, mentres que o investimento mínimo exixido polo organismo provincial era de 450.000. Maior sintonía hai entre o Concello da Illa de Arousa e a Deputación de Pontevedra. Este mércores o alcalde e o deputado provincial Javier Tourís asinaron a acta de replanteo que supón o inicio dos traballos de humanización das rúas Marqués de Bradomín, Naval e Alcalde Manuel de Graña. Unha actuación que conta cun investimento de case medio millón de euros e que será financiado ao 100% pola Deputación, que aporta máis de 420.000 euros a través do primeiro plan extra e case 75.000 do Plan Máis Provincia 2025. A reforma consiste na renovación de todos os servizos destas rúas, así como nova pavimentación. Tamén se instalarán novas luminarias e se soterrará unha liña aérea de baixa tensión. Ademais, instalarase unha nova rede por goteo na zona verde, nova sinalización vertical e horizontal e novo mobiliario urbano. As obras teñen un prazo de execución de 6 meses.
modernizar toda esta zona. Xa comezamos no seu momento co PON 2030 de Diputación na parte que temos na parte do naval, e agora é continuar con este plan extra do 2024 con outros 500.000 euros que, bueno, por parte de Diputación, poder comenzar estas calles que falaban, humanizalas. É unha obra que, como ben dicía o alcalde, vai incluir o pavimento, vai incluir todas as tubaxes, o alumeado, o sea, vai ser un cambio radical nesta zona. Bueno, o que se trata é, desde a Diputación de Pontevedra, xunto co Concello da Illa, mellorar a calidad de vida dos veciños, neste caso da Illa da Arousa, e da Diputación de Pontevedra vamos a seguir colaborando cos concellos, vamos a seguir mellorando a calidad de vida dos veciños da provincia de Pontevedra. Vilanova é un concello coa economía saneada, así o asegura o seu goberno local despois de que se aprobara a liquidación do orzamento do 2025. O exercicio pasado rematou pro concello vilanovés cun aforro neto de 2,5 millóns de euros e 4,5 millóns de débeda a longo prazo. De feito, o alcalde adiantou que a intención é solicitar a extinción do plan de saneamento que controlaba o endebedamento municipal dende o 2012. Agora, a idea de Gonzalo Durán é que esta boa saúde económica se traslade aos veciños en forma de novos investimentos. En Vilanova hai estabilidade, control e futuro. É a conclusión do goberno local tras coñecer o balance da súa situación económica. Tras a liquidación orzamentaria do 2025, as arcas municipais contan cun aforro neto de máis de 2 millóns de euros. En canto á débeda, redúcese dos 6,5 aos 4,5 millóns. Pensad una cosa, que si tenemos 2,5 millones de euros en el banco y debemos 4,5 millones, es fácil restar, ¿no? Al final, lo que hay de deuda son 2,5 millones en total. Si sumamos y restamos, queda así la cosa. O sea, es un ayuntamiento muy sano. Hemos hecho un montón de cosas, hemos mejorado un montón de servicios y aún así hemos reducido la deuda sin gravar a los vecinos. O goberno local tamén reducirá o seu plan de pago a provedores, que en anos anteriores chegou a cadar os 400 días de agarda. Tamén quere que esta bonanza económica repercuta nos veciños, aínda que Durán defende que os axustes non afectaron os grandes proxectos. Al mismo tiempo que non hemos renunciado en ningún momento a las grandes obras y grandes inversiones, como es el centro de talasoterapia, por la pasarela Cambados, todo lo que estamos haciendo en distintos sitios, seguimos mejorando alcantarillados, seguimos haciendo un montón de obras, pavimentando y ampliando nuevas carreteras. Se puede trabajar, ahorrar y mejorar las cuentas sin que se perjudiquen los vecinos, y es lo que hemos hecho. Con estes datos sobre a mesa, o Concello solicitará tamén a extinción do plan de saneamento que controla o seu endebedamento dende o ano 2012. Vamos a pedir que se levante porque obviamente hay muchos ayuntamientos con cifras mucho peores y con mucha más deuda que no lo tienen. Entonces vamos a intentar quitarlo porque aunque tenemos esos créditos que están sujetos al plan de saneamiento, aparte de pagar lo que correspondía de los créditos del plan de saneamiento, hicimos una amortización anticipada ya el año pasado de 500.000 euros. Supongo que este año se repetirá en mayor cuantía. O sea, estamos devolviendo los créditos de forma anticipada. Eso no es un ayuntamiento que necesita un plan de saneamiento, es un ayuntamiento perfectamente sano y viable. Entonces vamos a pedir que se retire. O alcalde adiantou que este ano Vilanova terá novo orzamento municipal. Será o primeiro dende o 2022. Dende entón o Concello foi prorrogando unhas contas que acadaban os 7 millóns de euros. Os seus cálculos apuntan que para este 2026 será duns 8 millóns, con máis investimentos pros veciños. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos do pickleball, un deporte que está moi de moda nas Rías Baixas, por exemplo, no Concello de Poio. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A frota pesqueira reclama axudas directas ao sector para afrontar a suba do prezo do combustible. O incremento dos custos está a poñer en serias dificultades á frota artesanal, que en algúns casos optou por reducir a actividade ante a escasa rendibilidade. A suba do prezo do combustible supón un novo pau para o sector pesqueiro que leva meses encadeando perdas tras un inverno moi complicado para a flota. Estamos falando xa dun 45% de subida do precio, non? Xa antes nos costaba traballo, xa tiñamos uns precios altos no tema do combustible, tanto o gasoil como a gasolina,
e agora casi está ao doble. Hai sitios que está a 1 euro, a 1,10 euro, a 1,15 euro, a 98, depende da zona que sea, pero máis ou menos todo na mesma escalada, non? E isto con idea de seguir subindo. Eso para a flota, principalmente para a artesanal, para todas en general, porque estamos falando que as flotas de litoral e de altura, gran altura, se gastan moitos miles de litros, non? Pero que a flota máis pequena, a flota artesanal, pois é a que menos ten, a que menos porcentaje ten para facer unha empresa viable, pois eso repercute moitísimo, non? Ainda que fai menos combustible, pero ten moitísimo máis gastos que repercutir porque non ten moita variación, non? Dende a Federación Galega de Confrarías demandan ao Goberno axudas directas ao combustible, como xa teñen comprometido con outros sectores. Se levamos tendo reunións para solicitarlo, levamos solicitando tamén, non? Ayer mismo se reuniu o ministro ca Secretaria General de Pesca e en esa reunión estuvo o presidente da Federación Nacional de Cofradías, Basilio, estuvo o Cepesca, Javier Gará, estuvo tamén o Pramar, o da Acuicultura. E, bueno, se lle trasladou todo canto nós vinimos reclamando e se lle pode pedir. O goberno vai moi lento, vai moi atrasado en este aspecto, sacando outros países xa levan semanas que xa sacaron axudas para o tema, principalmente directas para o tema do combustible, xa levan unha rebaixa de 25 e 30 céntimos, cando nós estamos ainda sin co mismo e subindo ainda o precio, non? Xunto coas axudas directas ao combustible reclaman tamén outras medidas como a rebaixa do IVE do peixe ou bonificacións nas cotas da Seguridade Social para manter a rendibilidade do sector. O Executivo rianxeiro presentou o orzamento municipal para este 2026, o documento que será levado a pleno na vindeira sesión plenaria para a súa aprobación inicial ascende a 12,1 millóns de euros. Supón un incremento de case o 31% con respecto de 2024, que foi o último que se aprobou. O documento orzamentario presentado polo Goberno rianxeiro ascende a 12,1 millóns de euros, o máis alto na historia do concello. Supón un incremento do 30,8% máis con respecto de 2024, o último que se aprobaba. Para sacalos adiante, o Goberno presidido por Julián Bustelo, en minoría, deberá sumar apoios doutras forzas da Corporación Municipal. A súa idea pasa por levalos xa a súa aprobación inicial á vindeira sesión plenaria. Algunha das novidades deste orzamento é a consignación de 300.000 euros para iniciar a execución da que será a primeira relación de postos de traballo do Concello, un documento que neste momento se atopa na súa fase final de negociación e que axiña se levará tamén ao pleno da Corporación. O orzamento para o exercicio 2026 seguirá priorizando o gasto en mantemento de infraestruturas municipais, dende accesos a núcleos ata zonas verdes. Nel tamén se recollerán importantes investimentos orientados a seguir avanzando en prestacións para o conxunto da veciñanza, como é o caso da creación dunha nova pista polideportiva na vila, a rehabilitación do Pazo de Rianxiño para convertelo en centro de día, o acondicionamento da parcela situada a carón do auditorio para crear ali un gran parking público, ou a construción dunha senda peonil entre Taragoña e o Araño. E aínda da política, o Partido Socialista de Ribeira acaba de presentar unha moción para o seu debate na vindeira sesión plenaria, a través da cal solicita a construción dunha pasarela na Praia do Prado, na parroquia de Corrubedo. Segundo explican os socialistas na súa iniciativa, a finalidade é conectar de maneira máis directa a Rúa Prado coas rúas Atalaya, Bandariarrego e Torreiro. Para os socialistas trátase dunha actuación necesaria para mellorar a mobilidade peonil nunha zona que na actualidade presenta limitacións evidentes e que obriga a moitos veciños a ter que realizar rodeos innecesarios. E avanza bo ritmo un dos principais proxectos en materia sanitaria para a comarca do Barbanza. A licitación da redacción da unidade oncolóxica no Hospital Comarcal permitirá poñer en marcha este servizo ao longo do vindeiro ano. Os pacientes con doenzas oncolóxicas ou hemopatolóxicas poderán recibir tratamentos e realizar probas sen ter que desplazarse ata Santiago. A Consellería de Sanidade adxudicará ao longo deste mes de marzo a redacción do proxecto do Hospital de Día Oncolóxico no Barbanza. Trátase dun paso adiante na tramitación deste novo servizo que entrará en funcionamento en 2027. Parece que todo vai en marcha, está aprobado xa o que é pois ese proxecto de redacción, esa licitación para o proxecto de redacción e, polo tanto, según se manexan os plazos que temos por parte da Consellería de Sanidade, as obras poderían estar iniciándose a principios do ano 27. Para nós é unha boa nova porque creo que avanzar en xestión e avanzar pois na posta en marcha de servicios e de infraestructuras que vayan a mellorar a calidade de vida
pois das persoas con este tipo de doenzas sempre é unha boa nova. A nova unidade atenderá unha media de 600 pacientes hematolóxicos e oncolóxicos que poderán recibir tratamento no Barbanza sen necesidade de trasladarse ata Santiago como acontece na actualidade. Foi un compromiso na anterior campaña do presidente da Xunta con Ribeira, co Hospital do Barbanza, pois poñer en marcha ese hospital de día oncolóxico para que pois non só ribeirenses, sino tamén pois todos os veciños desta comarca e usuarios do hospital teñan unha facilidade a hora de pasar pois unha enfermidade que non é desde logo pois de bo gusto para ninguén e que polo tanto se teñan que aforrar pois ademais o ter que facer kilómetros a Santiago de Compostela. Dende marzo ata outubro, a Deputación de Pontevedra desenvolverá a segunda entrega de Mulleres de Palabras, unha programación que este ano contempla 7 citas para conversar en distintos puntos da provincia sobre o peso das mulleres nas letras e na arte. Conversar sobre o peso das mulleres nas letras e na arte é o obxectivo do programa Mulleres de Palabras, unha programación impulsada pola Deputación de Pontevedra que este ano cumpre a súa segunda edición. Nesta segunda edición, que ten o mesmo obxectivo, lóxicamente, que a primeira, que é todo o que levar un circuito itinerante por todos os concellos da provincia, a efectos de que mulleres teñen moito que dicir e moito que aportar a ese camiño que temos que perseguir durante esos 365 días do ano. Serán 7 actividades que se desenvolverán en diferentes puntos da provincia. A primeira cita será o 28 de marzo coa celebración do Día Mundial da Poesía. O Pazo Provincial acollerá un acto coas 3 últimas gañadoras do Premio Nacional de Poesía, Miriam Reyes, Chus Pato e Yolanda Castaño. No noso masín non pensábamos que os que escribían os libros eran as mulleres, pero pertencemos a un sistema literario que encabeza unha muller, Rosalía de Castro, unha muller. Todos os demais sistemas literarios son os homes, desde Cervantes en español, Shakespeare en inglés, en todos os demais sistemas literarios, pero o noso é unha muller, é unha voz de muller. Como novidade, este ano porás en marcha unha biblioteca ambulante. Percorrerá diferentes centros educativos da provincia para chegar ao alumnado recomendacións de obras literarias realizadas por mulleres. Temos que seguir contando para contar como somos, para que os homes e mulleres crean na igualdade, teñen que saber e teñen que ver os ollos coa vista das mulleres tamén. Esa importancia das mulleres que contamos e das mulleres de palabra. Cada xoves do mes de abril está programado un obradoiro para ler poesía con Dores Tembras. Xa en maio, Arantxa Portavales protagonizará unha conversa en Marín e no mes de xuño será Andrea Fernández Plata a que dirixa un obradoiro de cerámica na Lama. O ciclo continuará en setembro cun acto no Palacete das Mendoza coa poeta Antía Otero e a cantante e compositora Guadi Galego, titulado Escribir e cantar a música das palabras. A clausura está prevista pro 17 de outubro para celebrar cunha sesión de lectura o Día das Escritoras. E o Concello de Ribeira e a Biblioteca Municipal convocan a quinta edición do concurso de marcapáxinas para conmemorar o Día do Libro. Vai dirixido a escolares de primaria que deben plasmar debuxos ou textos alusivos á lectura. Como anticipo a programación que desenvolverá no mes dos libros, o Concello de Ribeira volve convocar o concurso escolar de marcapáxinas. Poderán participar os cativos de calquera centro de primaria do municipio, que fará chegar as creacións dos alumnos ao xurado. Todos estes deseños que se reciban por parte dos escolares do municipio terán unha duración para recibir eses proxectos hasta o día 15. Por eso, despois, faceremos a selección co día 23 de abril, despois faceremos unha exposición de todos eles de todos cantos se reciban. Os deseños que veñan nos marcapáxinas teñen que ser con alusión ao tema da lectura, que intentamos facer con eso unha alusión á lectura. As edades comprendidas serán de primaria. O obxectivo deste certame, que acada xa a súa quinta edición, é fomentar o hábito lector entre os máis pequenos, que destacan entre os usuarios da Biblioteca da Ribeira. A Biblioteca Municipal de Ribeira, para o Día do Libro, 23 de abril, queremos lle dar un especial protagonismo aos rapaces, como vimos facendo xa nos últimos 5 anos, e para iso convocamos este concurso de marcapáxinas destinado a alumnos do ensino primario. Queremos lle dar este protagonismo porque non en van
O 35% dos socios activos, é dicir, dos socios que levan libros en préstamo son menores de 14 anos e o 43% dos préstamos que se fixeron o ano pasado tamén o fixeron menores de 14 anos. O gañador recibirá un diploma e un lote de libros. Ademais, o Concello editará o deseño nunha tirada de marcapáxinas que se entregarán como agasallo na Biblioteca Municipal. A Pobra acolle a exposición A Camelia na provincia da Coruña. A mostra, organizada pola Asociación Española da Camelia con financiamento da Deputación da Coruña, poderá visitarse nos xardíns de Valle Inclán ata este domingo. Os afeccionados ao mundo da camelia teñen unha cita estes días na Pobra. Nos xardíns de Valle Inclán vense de inaugurar unha mostra titulada A Camelia na provincia da Coruña, organizada pola Asociación Española da Camelia, co financiamento da Deputación da Coruña. Trátase dunha exposición itinerante que está formada por tótems informativos, no que se recollen imaxes desta flor característica de Galicia, con textos explicativos e curiosidades. Nestes cartéis que vamos a encontrar, pois vamos a encontrar o que son as flores, o que son as camelias. Vamos a encontrar, sobre todo, os xardíns da Ruta da Camelia, que é o que a Xunta de Galicia está promocionando por todo, pois sí que podemos decir por todo o mundo, porque han ido a Japón, como han ido a Nova York, por supuesto a Bilbao, Valencia, Sevilla. Entón, bueno, é un recurso turístico nuestro, moi nuestro, que la camelia crece en todo o mundo, pero de alguna maneira en Galicia ten unha floración moito máis larga, está presente en todas as nosas casas, nos xardíns. Entón, precisamente esta exposición nasceu para eso, para que a xente coñecera máis da camelia. Dende o Concello destacaron a importancia de poder acoller esta mostra. A camelia non é só unha flor, xa é parte da nosa identidade, forma parte da paisaxe dos nosos xardíns, da memoria das nosas casas e tamén é un reclamo turístico do noso territorio, como ben dicías. Esta exposición situada aquí nos xardíns de Valle Inclán poderase visitar durante toda a semana. Iniciativas como esta non só poñen en valor o noso patrimonio, senón que tamén dinamizan o noso concello e fortalecen o noso orgullo como comunidade. A exposición, que poderá visitarse ata o domingo, complétase cunha nova edición da Mostra da Camelia, que tamén os días 21 e 22 de marzo estará presente na sala de exposicións da Casa Mariñeira. Din que é unha mestura entre badminton, pádel e ping-pong. Falamos do pickleball, un deporte que cada vez gaña máis forza en distintos concellos das Rías Baixas, como por exemplo en Poio. En Raxó, este vindeiro sábado, van a acoller un campeonato internacional no que 9 clubes de distintos puntos de Galicia e Portugal medirán as súas forzas. A xornada, na que participará case 100 de deportistas, forma parte da denominada Liga Atlántica de Pickleball. Cada vez ten máis sona e por algo será. É moi fácil poder xogar e divertirse o primeiro día, entón nace a popularización, eu creo que nace por aí. Falamos do pickleball, un deporte que naceu nos Estados Unidos e que chegou a Europa hai cousa de 5 anos. Na nosa contorna gaña cada vez máis forza. Nos aquí no noso club era un club só de tenis, como o tenis absorbeu na federación o pickleball, pois nós tamén incluímos este deporte dentro da oferta que ten o club. Neste club de Raxó, no concello de Poio, o pickleball está moi de moda. Quedamos cun grupo de xogadores que nos contan que este é un deporte ao alcance de todo o mundo. Dixen, eu vou a probar. Ao tenis non me atrevía, porque nunca fixera deporte e tal. Empecé a probar e gustoume tanto que dixen, isto podo. E había deixado de fumar e tiña que facer algo de deporte, o necesitaba. Cando probei, o que ten de simple teno tamén de super divertido, é moi divertido. Ao contrario que co tenis, que é un deporte moi frustrante, porque lento aprendizaxe, cando xogas, hai veces que tes un día malo e podes salir de moi mal humor da pista e non facer o que ti queres. Con este deporte, co pickleball, sempre vas a pasalo ben. Cunha dinámica moi áxil e unhas regras doadas, mesmo os máis fieis ao tenis acaban enganchándose. Cuando comprobé el juego, de primeira mano, como jugador de tenis que soy, me pareció moi diferente e como que non me gustou mucho. Pero necesité 2 sesiones para enamorarme de un deporte que desde hace 4 años lo conozco moi a fondo. Francisco tamén é directivo deste club de Raxó, onde están a traballar na procura de novos seareiros. Hemos hecho muchísimas puertas abiertas para que tanto la gente, sobre todo el concello de Poio, conozca este deporte, como alumnos, por ejemplo, del Colegio Juan 23 con discapacidad física y que tardaron pues 1 hora en empezar a golpear, a pasar bolas, que es lo importante, ¿no? Un neno de 6-7 anos pode practicalo perfectamente, persoas maiores porque non require unha
non ten unha exigencia física moi grande, normalmente se xoga en parellas, aunque hai xogo individual. No club ofertan varias ligas ao longo de todo o ano, pero agora foron un paso máis alá. Xunto con outras entidades crearon a primeira Liga Atlántica de Pickleball, que non entende de fronteiras entre Galicia e Portugal. Creamos o que se chama a primeira Liga Atlántica de Pickleball, na que hai pois diferentes clubes de Galicia e o norte de Portugal, clubes ata máis ou menos Porto, no? Ata onde chegamos. Somos 9 clubs que estamos participando nesa competición. A Liga Atlántica xa fixo parada na Coruña, Santiago e Camiña. Este sábado, Raxó será a entidade anfitrioa cunha intensa xornada na seca a partir das 10 da mañá. Normalmente son 9 equipos, os equipos traen entre 8 e 12 xogadores, máis ou menos as xornadas. Se compite contra todos, cada equipo ten 8 enfrentamentos, todos contra todos, e se fai un partido de dobres masculino, dobres feminino e dobres mixto. Agárdase a participación de case 100 de xogadores. Está entre 80 e 100 participantes deportistas que están en pista ao longo da xornada. Coa competición do sábado aínda por diante, aquí en Raxó teñen a vista posta xa no seguinte gran evento, o terceiro Open Concello de Pollo de Pickleball, que van a organizar en xuño. Nel participarán equipos galegos e de outros puntos de todo o mundo, como por exemplo o ano pasado, chegados de Portugal, os Estados Unidos ou Suráfrica. E máis propostas deportivas, Rianxo acollerá o domingo 29 deste mes o torneo Futuras Estrelas, unha actividade que está organizada polo Club de Voleibol da localidade e a Federación Galega de Vólei. As futuras estrelas do vólei a nivel galego daránse cita o domingo 29 de marzo en Rianxo, no Polideportivo Municipal, para a disputa da Copa Benxamín. Organizada polo Club Voleibol Rianxo e a Federación Galega de Vólei, a competición servirá para que os máis cativos poidan ir sumando experiencias. Prevese unha participación duns 30 equipos chegados dende toda a comunidade. Hai moita participación e os rapaces pasano ben e demais, pois decidimos meternos un pouquiño na organización, intentar organizar un pouco un campeonato destes. E agora que tuvemos a oportunidade, pois vamos a ver como se dá a participación. Esperamos que siga a línea dos últimos anos, que había hasta máis de 200 participantes, moitos equipos, hasta 30 equipos. Entonces vémonos na capacidade de organizalo xunto co Concello e ca Federación. Esperamos eso, unha jornada de deporte durante todo o día, desde as 9 da mañá hasta pecha, hasta a noite. Invitar a todo el mundo a que venga a esta fiesta del deporte, que son as futuras estrelas do vólei galego, que son nuestros pequerrechos que vienen aquí a jugar sus primeros partidos de vóley, que es donde cogen el gusto por el deporte y donde empiezan a dar sus primeros pasitos. Entonces, sabemos que con los ingredientes que tenemos, tanto Concello, Club, como el deporte, como la base, que va a ser un éxito. Dende o Concello, que colabora na organización do evento, destacaron a importancia de poder acoller este tipo de probas. Agradecer ao club que quixese acoller esta proba, esta copa, agradecer á Federación e encantados de que consideranse en Rianxo para poder levar a cabo esta copa. As inscricións para os equipos aínda están abertas, podéndose realizar enviando un correo á Federación, correo@volei.gal. E aínda relacionada coa actividade deportiva, Pontevedra conta cun novo equipamento. Trátase de CuboFit, un ximnasio de forza ao aire libre. A primeira unidade en fase de proba está instalada na contorna dos campos de fútbol Manolo Barreiro 2 na Xunqueira. Esta proba piloto prolongarase durante 6 meses e non terá ningún custo para o Concello. Foi a propia empresa instaladora que escolleu Pontevedra para este testeo. Ademais, decidiuse situala na contorna destes campos de fútbol, xa que neste espazo se concentra a maior parte dos equipos deportivos do municipio. O CuboFit é un espazo modular deseñado para o traballo físico ao aire libre. Aínda que o modelo instalado é o dun tamaño medio, o alcalde sinalou que existen outros formatos con capacidade para que adestren ata 20 persoas de maneira simultánea. Logo do período de proba de medio ano, o Servizo Municipal de Deportes vai avaliar o éxito da instalación e o seu nivel de uso por parte dos clubes e da cidadanía. De confirmarse a súa utilidade, o Concello estuda trasladar este modelo a pabillóns e campos de erva sintética, tanto nos barrios da cidade como nas parroquias do rural. Entre as posibles localizacións futuras, valorouse a posibilidade de instalalo en Gatomorto, onde adestra o fútbol base do Pontevedra, xa que permitiría suplir a falta de ximnasios nestes equipamentos.
si se demostra que é interesante e pode mellorar en fin, a actividade física da xente en Pontevedra e o Servicio de Deportes o considera convinte, pois compraríamos un ou dous ou tres os que se consideren convinte para suplementar, obviamente, as instalacións deportivas, sexan pabillóns ou sexan campos de erva sintética, tanto no rural como aquí na Xunqueira. E así rematamos, pero continuamos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Mañá é festivo, así que nos tamén descansamos, pero o venres aquí estará Alba García para contarlles todas as novas. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.